da xanela a miña amada cantaba, aló detrás dos Penedo as ondas do mar funcaban polos mares de Vimianzo na súa barca de prata. Mares de erva e de trigo, namorado navegaba. A ver, así. E aí entras ahora. Solamente un, nada de tiquitín, nin putucún, nin tatatán. Non son capaz. Pois fago eu. Pois podemos escoitar, non? Veña, va que se vea seria. Vamos. Este é o último. É unha oportunidade única porque un grupo sin recursos ningún que poda chegar a gravar un CD no estudio é algo bastante importante, sobre todo porque somos todos grupos da Costa da Morte, grupos pequenos que non temos presupuesto. É unha oportunidade, pues, bueno, das mellores que se nos pudo dar por parte do Asalto Castillo. Un orgullo, pareceume un honor, mas estou moi contento porque quere decir que a xente do meu pobo quéreme tanto como lles quero a eles, e estou moi contento e moi orgulloso e moi satisfeito. Bueno, esperábamos que sí que contase con nós porque hai moitos anos que colaboramos co Asalto. É unha festa que nos gusta moitísimo a todos os gaiteiros, a todos os da asociación, na que pasamos moi ben, e na que sempre colaboramos, por eso esperábamos que sí que nos chamasen para gravar unha canción po CD. Iremos sin piedad con todos los arsenales. A nosa canción chamase Miserables. Nos tocounos ser a parte opresora, somos nobles, e o que pretendemos dar a entender é que nós temos o poder supremo sobre eses rebeldes que eran aqueles engandiños. Unha que se chama Sen Temor. Tocounos a parte da loita no foso cos defensores do castelo. Temos que loitar para poder vivir en paz! Irmandiños, irmandiños, non temos medo da morte! Pois o tema fulo facendo por partes. Nun primeiro momento empecé pola parte do drop, o sea, a loita de espadas. Logo continuei pola parte instrumental e orquestral. Bueno, realmente estou bastante orgulloso como o tema porque simboliza todo o que eu quería transmitir. Pareceme que ten bastante forza e transmite o que realmente se sinte, non? No Asalto ao Castelo, ali nos fosos, caloites de espadas e todo eso. Eu rapidamente me puse en contacto con Michel. Michel é un dos organizadores precisamente dese evento, entonces me falou dun tema que el fixo, que vai se titular Vento Irmandiño, e bueno, que efectivamente ten que ver co Asalto ao Castelo, cando xa na última parte o que é o campesinado derrota a nobleza. Bueno, pois a nosa canción está basada nos defensores, que personalmente para mí é unha das partes máis bonitas do Asalto, cando chega todo o mundo ao foso, cando salen os defensores, cando hai a guerra, e neso nos basamos. Para min, o máis bonito do Asalto. Arriba escudos e sacade as lanzas, gardas forxados en 100.000 batallas. Aquí esperamos a famosa revolta, fuxir Mandiño e vai tralla da horta. A nosa canción chamase Rumbo ao Chimpo. É unha canción que nos gusta moito a todos os gaiteiros
que nos representa desde hai bastante tempo, que nos parece que po asalto queda moi ben. Vamos a presentar unha canción que se chama Xa non podo, que, bueno, cando fixemos a primeira reunión previa, todos os artistas que nos reunimos na primeira reunión, cando se falou de facer un disco, tratamos de dividir a historia en fragmentos e que cada formación musicara cada fragmento, non? Entón, a parte que nos tocou a nós, Animundis, era a parte que narraba a miseria dos labregos, non? Entonces, Eu non podo é unha canción que é moi triste e tamén moi operesca. O proxecto Animundis, as cancións de Animundis non teñen nada que ver realmente ca canción que vamos a gravar neste disco, pero, bueno, fixémolo o mellor que puidemos. Bueno, francamente, ao principio, cando nos dixeron que tíamos a canción dos Defensores, foi un pouco unha putada, sabes? Dixeron, joder... Pero despois para un grupo, para unha banda punk como somos nós, creo que é unha perita en dulce, eso, sabes, de meternos na pel do fascista, como fixeron anteriormente grandes bandas de referencia como foron os Sex Pistols, os Dead Kennedys... Os Jonas Brothers, One Direction. Irmandiños, ¿de qué vai esto? Y de foder a Felipe VI! A canción veume dada, porque a canción a quen lla pediron foi a miña nai. E miña nai, que é unha gran poetisa, fixo unha canción moi fermosa e díxome que, por favor, a ver se lle podía poñer música. Eu, bueno, atrevínme e puxenlla. Entón, non é cousa miña o aspecto de concebir a canción en sí, nin de idear unha idea ou de facer un plan sobre que quería falar a canción. Non me estou explicando ben, pero non é cousa miña. O artista, o que é artífice da canción é miña nai. Eu nada máis que lle puxen música. Antes de masterizar, o sonido queda como moi amateur, sabes? E dame rabia dicir, dios, que teño que poñer aquí, sabes? Intentamos pasarlo ben, unha oportunidade. Somos un grupo de moitos altibaixos, entonces fainos falta sempre unha meta. Entonces, con este proxecto, pues, conseguimos ter algo para o que tocar, entón fainos xuntarnos máis tempo. Evolución... Como vos dices, é increíble. Estamos, vos Eu espero que este disco teña moita relevancia, que chegue aos 40, que chegue a todo ese mundillo da música e que se joda Felipe VI. ¡O Castelo! Houve un fallo aí, non hai problema. Vale. Gañeme de nota. Sí. Me parece un objetivo bastante interesante para realizar todos en equipos e resaltar o que a musicalidade e o ambiente de bo rollo que temos en Vimianzo. Aí es un problema de ensayo, Aí es un problema de composición. Somos la ley, somos guardians, somos El bombo suena Dios. Eso é que me controlei. Pois parece un bo proxecto para promocionar os talentos musicais da Costa da Morte, tanto os máis tradicionais como os máis actuais, como pode ser a rock, electrónica, sobre todo nun trasfondo cultural como é o Salto Castelo. Parece un proxecto bastante innovador e interesante. Desde logo todo que sea apoiar a cultura, neste caso a cultura musical, desde a organización do Castelo, me parece fenomenal. Aparte que na música sempre hai unha pequena connotación de rebeldía, non? E o asalto é rebeldía, así que, por que non, non? Además, é algo que quedará para a posteridade e está
está moi ben, é un complemento máis sobre o festival, está moi ben.